Se o San Xoán é de por sí unha festa importante no almanaque dos galegos e das galegas en Poio, están a elaborar un coidado programa de actividades para conmemorar esta festividade, aínda que unha das máis tradicionais ten que ver coa recollida de ervas na tarde previa ás cachelas do 23 pola noite. Coñecedores da tradición en Poio non queren deixar pasar a ocasión para reivindicar as vellas costumes. Para o noso traballo, mellor hai certas tradicións que se van perdendo. Reformulouse un pouco a tradición antiga, era que cada un saía a recoller as súas ervas e atopar, esas ervas de San Xoán tan milagreiras, non? Que tanta beleza supostamente nos dan os de Poio. E nos digamos que o que quixemos facer foi unha recollida colectiva e a vez que fora instructiva. Recuperar unha tradición moi arraigada en Poio que nos últimos anos estaba a perder no municipio é o obxectivo que persiguen dende a Asociación Ronsel. O ano pasado conseguimos superar os 100 participantes, o cual xa é unha cifra bastante considerable. Desdoblámolo en dúas rutas distintas, comezan as dúas ás 8 da tarde dende a Praza de Arís. Teremos dous mestres de cerimonias que colaboran coa asociación, como decimos nós sempre, que é Pilar Martínez, que é a persoa que ven desenvolvendo dende estes últimos 5 anos, e este ano cambiamos a segunda persoa, que incorporase Manuel Barreiro, que tamén é un veciño de aquí de Poio, que son os que digamos que nos van a encamellar por dúas rutas distintas para coller as diferentes ervas. Unha iniciativa na que colabora o Concello, na que este ano por primeira vez participarán os nenos que realizarán un obradoiro no que coñecerán de primeira man as ervas e as súas utilidades e que serán os encargados no futuro de transmitir esta tradición.